Ai, que agustiño estamos aquí, Lamela, que hora é? A ver se podo ver a hora. 8:33 minutos, aquí estamos agustiño no noso sofá, de contar historias, historias fermosas que nos emocionan. E hoxe imos facerlle unha homenaxe a unha muller moi especial. Esta muller é Luca. Luca, por desgraza, faleceu durante a pandemia con 79 anos, pero deixou un legado maravilloso. Luca era mestra de costura e na súa casa aprenderon a coser prácticamente todas as mulleres do Val. Mulleres que grazas a Luca pois aprenderon un oficio co que gañar a vida, unha maneira de valerse por sí mesmas. E hoxe imos coñecer a historia de Luca a través da súa familia e tamén a través de algunhas das súas alumnas que recordan perfectamente como Luca cambioulle a vida. Luca foi moita Luca. Tanto que máis que unha mestra de costura no Val, foi mestra de vida. Ela ensinou a coser a case todas as mulleres da localidade, convertendo cada puntada nunha lección de dignidade e orgullo. Manuela, quen é esta muller? Esta muller é, Amalia, máis conocida por Luca do Roxo. É miña irmá, ou foi, empezou a coser sendo moi pequena e despois iba, nun principio, polas casas a coser donde a chamaban e despois montou o que é o taller e viñan pequenas a aprender a coser. 13 ou 14 viñeron e despois sí que montaban elas na súa casa tamén as costuras e cosían. Como era Luca? Pois Luca era como son eu agora, moi parecidas e, estábamos sempre xuntas. Ela vivía ao lado e tiñamos unha relación moi... de estar xuntas sempre. Hai canto tempo non está Luca? 5 anos. Tan pronto abres aí e que xa estás vendo ali viviron meus pais e ela e máis o marido que se levaron 4 meses. Morreron xuntos prácticamente. Nesta foto estou eu, na parroquia do Val, na Festa das Neves, e este traxe fixo-mo Luca e participei eu tamén a facelo. Eu xa a conocía de sempre. Collémonos moito cariño, collínlle moito cariño a ela, pero ela a min tamén. Despois había veciños incluso que viñan, contaban contos os veciños do lado, cosíamos, pasábamolo ben, pasábamos apuros cando había festa, que daquela cosíase todo. Eu despois non seguín na costura, pero seguín cosendo sempre para min e día de hoxe ainda é unha cousa que me encanta. Para min Luca é a miña profesora que me enseñou todo. Todo o que é de coser, todo o que é da vida, o dedal, para min, foi unha que me cae sempre. E Luca foi a que me enseñou a poñer ben o dedal como tiña que coser co dedal. Como conoces ti a Luca? A Luca xa a conocía, pero para min era, como viña moito aquí, xunta Manola, éramos amigas, eu para min xa era unha amiga tamén. A veces enfadábase, porque, mira, cando eran as festas daqui do Val, pois todo o mundo quería estrenar. E Luca era tan buena. E dicía, pois a ver se poido. E algúns vestidos iban sin rematar por dentro. Como era ir coser antes? Porque ibades ca máquina na cabeza. Coa máquina na cabeza, Un pouco levaba a Luca e outro pouco levaba eu. Luca xa non está entre nós, mas cada puntada que deu, cada lección que deixou, segue viva. O seu legado segue sendo o tecido da memoria colectiva do Val. Dende logo, Luca era moita Luca, legado eterno, o que deixa, mandamoslle un bicazo a toda a súa familia, a todas as persoas as que Luca deixou esa pegada no seu corazón, que xa vemos que son moitísimas.